Unha vez rematado o prazo de presentación de expedientes, producíase o pasado 19 de febreiro, foron preto de 100 as solicitudes recibidas na Consellería do Mar, destinadas a melloras no eido da acuicultura, as que a Xunta destinará este ano un total de 18,7 millóns de euros. Este ano se presentaron preto de 100 solicitudes de axudas dunha orden que se convocou en xaneiro, que rematou o plazo de presentación de expedientes a semana pasada, e eu estou moi contenta porque se presentaron, xa digo, no entorno de 100 expedientes de axudas, e iso quere decir que o sector bateiro sigue sendo un sector forte na nosa economía, e eu espero que estes 18,7 millóns de euros que se poñen a disposición do sector sirvan para seguir reforzando todo o que ten que ver ca produción do mexillón, ca produción da nosa acuicultura, e que Galicia siga sendo líder neste campo tamén, non? Creo que é unha posición que non debemos de perder, a do liderazgo da produción de acuicultura, e así pois vimos vendo que dende o ano 2016 os expedientes de axudas que se veñen presentando todos os anos pois van crecendo, e iso eu creo que é un bo síntoma porque demostra pois a fortaleza deste sector, non? Segundo explicou a propia Rosa Quintana durante unha visita realizada a unha batea en Rianxo, das que participaron precisamente na convocatoria destas subvencións o pasado ano 2017. Deronse 3 liñas de axudas: para investimentos productivos, para o incremento da eficiencia enerxética e o fomento de uso de fontes de enerxía renovables, e tamén para a contratación de servizos de asesoramento. Hai 3 líneas fundamentales, unhas para a millora na produción, outras para o aforro enerxético e outras para o asesoramento técnico. Tamén as pequenas e medianas empresas poden solicitar axudas para que técnicos lles asesoren nas melloras que son precisas facer á hora de desenvolver o cultivo. A conselleira incidiu tamén en que a Xunta aposta por que Galicia siga sendo unha comunidade líder no cultivo de mexillón e destacou o potencial deste sector como máximo expoñente da acuicultura en Galicia. De feito, segundo ela, o 75% das subvencións convocadas o pasado ano para investimentos productivos en acuicultura foron precisamente a parar o sector meticultor.